Viacua, o coidado da auga. En Viacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis a nosa responsabilidade e coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Viacua innovamos cada día para darche o mellor servicio. Ola, que tal, como están? Benvidos un día máis o Faladoiro nunha xornada marcada polo falecemento da duquesa de Alba aos 88 anos, unha das personalidades máis importantes da aristocracia española e a muller con máis títulos nobiliarios no mundo. Pero hoxe, 20 de novembro, cúmprense tamén tres anos da victoria electoral de Mariano Rajoy, un aniversario que colleu o presidente do goberno aquí na súa terra natal, en Galicia. Visitou hoxe eh, Santiago, a súa cidade natal, o xefe do executivo, para asinar un protocolo de intención polo que o goberno achegará 17 millóns de euros para as obras de restauración da nosa catedral. Bueno, por aí imos abrir a tertulia veu Rajoy a Galicia antes que a Cataluña, estará en Barcelona o día 29 e hoxe seguimos a voltas co asunto da querela que se vai presentar contra o presidente Artur Mase, contra dúas conselleiras do seu goberno. Dio fiscal Xeraldo Estado que é certo que houve discrepancias entre os fiscais, pero que non é verdade que pues, haxa fiscais rebeldes ou fiscais amortizados amotinados. Bueno, e como non podemos segue a ser noticia, o partido de Pablo Iglesias al salpicado agora eh, pues, pola polémica por unha bolsa de investigación da que desfruta Íñigo Errejón, un dos líderes da, da formación e pola que cobra 1.800 euros o mes e que yo obrigaría a traballar 40 horas semanais eh, en Málaga. Bueno, son asuntos dos que toca falar hoxe, eh, cos nosos convidados, o catedrático da Universidade de Santiago, Luís Caramés. Que tal, Luís? Benvido un día máis. Claro. Eos Abogados María Sierra, ¿qué tal María? Hola, ¿qué tal? Bienvenida, eso es María Rodríguez, ¿qué tal Ian? Bienvenido bien también. Bueno, pues grazas os tres por vir, eh, temos temas de abondo, o primeiro, como a sempre, empezar, pues, polo máis próximo, falando do que hoxe pasaba en Santiago, un día importante para a cidade, eh, porque a Basílica vai recibir unha inxección de 17 millóns de euros eh, que aportará o goberno, que se van destinar pues, a esas tan necesarias obras de restauración que se están a levar a cabo. Veo hoxe o presidente Rajoy a asenar ese protocolo de intención. Se facía o co presidente da xunta, co alcalde da cidade ecodean co de catedral, dixo fei que veu Rajoy facer en épocas de vacas fracas o que se tiña que ter feito en época de abundancia bueno, e decía tamén o presidente do goberno que eh, bueno, salientaba pues, o valor do conxunto eh, catedralicio eh, do que significa para Galicia, para España e para Europa Imos recuperar un anaco dese discurso do presidente do goberno e logo comentamos na mesa Los trabajos de restauración e de conservación Se centran en la Catedral de Santiago, pero es evidente eh, que estos trabajos inciden positivamente en toda la ciudad y, como decía el alcalde, en el conjunto de sus habitantes. Al restaurar la catedral, no solamente estamos manteniendo su integridad original, sino que la estamos relanzando de cara al futuro como el polo de atracción de peregrinos y de visitantes que siempre ha sido. Eh, pois pues, o goberno quere relanzar a catedral de cara ao futuro e boa falta lle fai a Basílica ese investimento. Non? Está nunha situación eh, moi complicada e a, o que se fixo ata agora para eh, atopar os cartos para acometer estas obras pois non deu resultado, non, non, non tivo resposta ses, esas iniciativas postas en marcha dende, dende a catedral, dende o cabido de, de Santiago. Na mesa, Xose María, María, Luís, eh, é unha, digo, é un bo día para a cidade, unha gran noticia para a cidade, non sei se si vos compartides tamén esa sensación, a ver, ia. Pois vamos a ver, eh, evidentemente é un bo día sempre cando a proposta esta que, que fan eh, se refleje en algo. De momento que tenemos sé que estamos en año no electoral prácticamente eh, o que tenemos una visita meramente propagandística desde mi punto de vista no hay ningún compromiso de que se vaya a invertir ni en un duro de momento eh, de esos 17 millones que supuestamente eh, van a ir sino que se o que se tenga asignado un protocolo de intenciones no que eh, se manifiesta que entre varias asociaciones entre varias perdón, entre varias instituciones van a acabar aportando esta cantidade. Eh, se contrastamos esto coa realidade, a realidade que nos presupuestos serais do ano que ven, aparecen mmm, consignados 450.000 euros para actuacións na catedral, nos podemos dan, dar conta, digamos, da, da magnitude do, do engano, entre aspas, mmm, do que se pode estar tratando. Entón, eh o que dicía ninguén vai negar evidentemente o valor patrimonial da nosa catedral, o foco turístico e de atracción que pode supoñer para a nosa cidade, incluso para toda Galicia, faltaría máis que alguén o, o discutira. Nin tampouco da necesidade de efectivamente eh, efectuar sí. unha serie de obras que permitan eh, pois pues, o seu mantemento en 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 condicións aceitadas. Mais ela dixo, eh, xa digo, de momento que hai papel mollado eh, eh, nada de realidade, porque a realidade onde se plasman os presupostos. E os presupostos o que tiene que dos 7 millóns non hai nada. Bueno, pois pues, tenía dúbidas de que ese investimento se vai a plasmar e tamén ves pues, que non é casualidade non o momento elixido para facer eh, para asinar ese protocolo de intencións. María e Luís, vos que pensades? A ver, Se ceden a Quenda, diré y no ober. María, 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 entonces, María bueno, Sierra. Eh, a ver, siguiendo lo que dice ella, sí si no cabe duda es que eh, hay que esperar a que esto se lleve a la práctica y que ese será el momento en el que, lógicamente, todos los santiagueses tengamos que sentirnos verdaderamente eh, contentos, eh, si bien es cierto eh, que eh, lo que él afirmaba de que en los presupuestos generales del Estado hay una inversión de 450.000 euros, que es cierto, hay que completarlo diciendo que también es verdad que está prevista... Eh, una doble anualidad, que decir, 450.000 450 euros más otros 450.000 del año siguiente, porque en realidad la cantidad que ya estaba aprobada era de 900.000. De la misma manera que la asunta también tenía aprobada una aportación de 2 millones de euros. Esto se hizo en el año 2009. Hay que tener en cuenta que viene ya de un eh, plan director, de un plan director que se firma para cometer las obras más necesarias para que para afrontar los, la problemática que tiene la catedral, la, uh -huh. pro, la, la, la problemática que le lleva a estar en una situación delicada, uh -huh. y dentro de un contexto en el que se esperaba que eh, las aportaciones vía mecenazgo y demás fueran muchísimo mayores uh -huh. de lo que verdaderamente fueron, sí. porque como tú decías en la presentación del tema verdaderamente fue pues, eh, muy fallida eh, todas la, la, bueno, las distintas formas por las que se intentó dar solución a la problemática de la catedral. Entonces, a la vista de ese fallo reiterado de las distintos medios por los que se intentaron dar solución a la problemática, lo importante creo yo es que el gobierno reaccione. Eh, como administración central que lo haga en concordancia con la Junta y también con, pues, con la administración local y que se ponga una solución que hasta ahora no estaba prevista y que hasta ahora únicamente estaba previsto estas dos aportaciones de 450.000 euros junto con los dos millones de la Junta es verdad pero lo que también es cierto es que ahora se ha firmado este compromiso que yo quiero creer que es un compromiso, lógicamente, al que se le va a dar cumplimiento, porque si no es una obviedad y es una evidencia que yo no voy a discutir, que como dice ella, claramente sería una firma propagandística y carente de, otro, de otra intención que no fuese la, de, la del simbolismo. Yo quiero creer que así no va a ser. Y en cuanto a la importancia de cara a la ciudad, es obvia, ¿no? Es obvia y, y, y tanto desde un punto de vista... Puramente patrimonial, arquitectónico, etcétera, como desde el punto de vista más económico, más comercial, por la traducción innegable que la catedral tiene para Santiago como fin del camino y como atractivo turístico de, de, de máxima importancia. No solo para Santiago, sino porque eh, podemos decir prácticamente que toda Galicia o que un área muy importante de Galicia mm. eh, se ve también beneficiada de, de, de esas. consecuencias del turismo hacia la catedral de Santiago. Luis, é unha peniña tamén ver a catedral no estado no que está, eh? Bueno, porque pasou moito tempo sin ter atención, últimamente a propia situación era de unha urxencia extraordinaria. Non? Eh, bueno, en primer lugar, estas visitas non hai que verlas como, como a visita de Papá Noel ou Reis Magos, non? porque é unha obriga dos gobernantes manter o patrimonio. Logo xa a división desa mantenza entre o, o, Estado e a Igrexa, pois a, haberá que velo, ou verán, pero eu creo que é unha obriga. Non hai que esquecer tamén que cando se fixo a campaña de amigos, amigas da catedral, mm. etc., estaba aí, enriba da mesa, encima da mesa, o asunto do Código. O cual, creo que pues, tivo claro, moita influencia ese asunto. Entonces, de influencia ese no momento... rexeitamento, de dizer, bueno, pois pues, se tiñen tantos cartos que o arreglen. Entón, sí. bueno, pasado ese momento, eu creo que é certo que isto é positivo, por suposto, su que é unha obriga non é nada graciable, eh, son moitos millóns de euros porque é moito o que hai que facer, pero de todas formas é un protocolo de intencións, como xa se dixo aquí, Eh, o que hai que conseguir é eh, que ese protocolo se vaya plasmando nas, nas consignacións orzamentais e eh, que eso pues, vaya, vaya para diante. Eh, a min chegaron algúnas voces dicindo que este, este, este firma, este asinamento deste protocolo vai con un retardo de dous anos. Eh? eh? Que, bueno, pois por fin o señor presidente claro. do goberno lembrouse de que de que nacer aquí e de que a Catedral de Santiago non é unha cousa que sea importante para Santiago, para Galicia, para España, para Europa, etc. Non? non hai que esquecer que é o punto final é o punto final de, de un camiño que a Deus Grazas está producindo sempre moita riqueza para Santiago, mesmo se Santiago ás veces fai o autista. Non? Bueno, se, se atrasou moito esa firma eh, haberá que pensar que tiña o señor presidente do goberno moitas eh, preocupacións non eh, moi acuciantes digo non? porque entre a prima de risco a cuestión catalana e eh, o rescate e todas estas o que pasou neste tempo non Dende incluso, que incluso viaxando en unha, en unha liña regular aérea non chega unha hora Desde que lo un coche. O bueno, a Aracol, bueno, yo no creo que, que fuese un problema de, de o sea, tiempo, que ese tirón ¿no? de orejas. No creo que, de... que fuese porque la línea era le llevase más o menos tiempo, sino porque eh, si tú firmas un compromiso yo estoy, me aceptarás que yo también pienso lo mismo. ¿eh? Sí. Si, tú un, si tú firmas un compromiso, evidentemente es para cumplirlo y asumir una inversión de 17 millones de euros en el momento económico y social en el que él llegó al gobierno, pues a lo mejor hubiera sido una osadía por su parte. Desde esa perspectiva puede darse también una lectura de que el haber tardado este tiempo es una muestra de responsabilidad. Es decir, no siempre todo el retraso o la demora en asumir un, una, un riesgo de inversión es necesariamente algo criticable. Es otra forma de verlo. Por supuesto. Un protocolo de intenciones puede... asinar cando as cousas tamén e cando non están ben. si, si, sí, pero si sí. tú pues, lo que pretendes é cumplirlo con un espacio breve de tempo. No, si non, logo sería criticado que ya lleva firmado. Escucha, Luis, logo sería ya lleva firmado o protocolo de intenciones 4 años e, sin embargo, non han empezado todavía a llevarlo a efecto. Mira máis ganas que teño eu de que arranxen a catedral eh... eh, no ah, eh, testigo. Ah, eu, eu creo que é determinante. Eu creo que é determinante para o turismo. Eu creo que é eh eh a firma desta mañana e que se lleve á práctica. Eu creo que é moi positivo, eh. Eu o valoro positivamente. O pasa que tamén penso que non son eu solo que o que pensa eso, non moita xente que está no eh en torno de toda esta conservación que hasta fai pouco estaba en boa medida máis privada. Eh, que este non é un país onde haxe por outra parte moita tradición de facer investimentos por parte das persoas ricas nestas cousas, como pode pasar en Estados Unidos, noutro outros lugares, aquí non, non. Bueno, pero de todas maneras, yo creo, e lo has dicho tú anteriormente, e me parece que é totalmente acertado, Que esa llamada a las aportaciones privadas estuvo claramente marcada por el, pro, sí. por el procedimiento del robo del Códice Calixto. Tenemos un suizo en Nadiña, ¿eh? ahora está empezando en diciembre El hecho de que o sea, falar la catedral y en ese, No tanto en ese de que una persona hubiera eh, o no robado, que eso eh, lo dirá la sentencia cuando lo condenen, en caso oh. que así sea, sino el descontrol que se puso de manifiesto para los compostelanos, sí. de la cantidad de dinero que allí se eh, aportaba en, eh, por la caridad de, de, de los conciudadanos santiagueses, el no saber ni cuánto de había, los ni cuánto no había, eh, también, eh, de los también de los peregrinos, también de los peregrinos, cuánto había, cuánto no había, ni siquiera un control de lo que se había robado, de lo que faltaba, en definitiva, del tiempo que llevaba este señor supuestamente haciendo una mecánica continua de robo de distintas cantidades de dinero, sí, eh, joyas, etc., llevó, lógicamente, a las personas a entender que había otras maneras de eh, aportar dinero. Eh, que, no, que a lo mejor resultaban pues más rentables, como puede ser pues la cocina económica que paralelamente incrementó muchísimo las aportaciones de particulares, pues eh, ONGs oh, de la esta, ciudad. Estos cartas etcétera. de protocolo no salen de nuestros impuestos también. Por supuesto. También, también. Pero, yo, yo, estaba yo, hablando, los importos, claro, pero yo ahora claro. estaba hablando de lo que es el análisis de, de, de por qué sí, mh, sí, esa llamada sí, a las aportaciones particulares claro, claro. no funcionó pudo no momento. funcionar cuando sin embargo en el mismo momento sí. había otras organizaciones y otras ONGs que, sin embargo, estaban recibiendo mucho más de lo sí. que venían recibiendo no, no los años anteriores, por porque no estaban tocadas por no, un escándalo. No. Eh, ia. Claro. Non, eh un poquinho retomando que o que comentaba ao principio eh, por explicarme un pouco cando eu falaba dunha, dunha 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 actuación propagandística esta, eh referíame que realmente non é necesario vir aquí a asinar ningún tipo de protocolo de intencións ni nada de nada, decir, basta con cosinar as partidas que sean necesarias nos presupostos xerais. Eh, cando falabas anteriormente de que efectivamente se acordara unha inversión de 900.000 euros dividido en dous anos, ben, eh, a ese ritmo eh, tardaríamos en gastar os 17 millóns 34 anos. Entón, realmente, é dicir, eh, se o tes relativamente fácil, é eh, dicir, divide os cartos eh, no tempo que os 17 millóns no tempo que, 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 que ti estimes que debes de concluir, que parece que falaban do ano 2021, esa hai casi 3 millóns de euros ao ano. Empeza a consignar esas cantidades o que é irrisorio que veñas aquí a firmar un convenio e realmente non traigas ninguna proposta económica real verificable, non? É que a única proposta real verificable que hai que está considerada en presuposto son 450.000 euros este ano e 450.000 euros o ano que ven. Eh, todo isto eh, sen entrar efectivamente no que estaba desfalando de se efectivamente o Estado que ten que asumir o custo total destas de obras tendo en conta, como, eh, como estaba desdicindo, pois, pues, eh, o absoluto descontrol que, que, que se observou respecto dos ingresos que estaba tendo, que estaba tendo a, a, a catedral. Porque eu quero pensar eh, que pasa se o día de mañán, por exemplo, a catedral, como pasa en outros lugares, decide cobrar unha entrada. Non teríamos dereito, por exemplo, eh, nos que temos participado entre todos ao arranxo desa, desa, desa obra, e, desa estrutura, non? que como é a catedral non teríamos dereito a opinar acerca desa, de desa de posibilidade de toda vez que nos colaboramos no seu mantemento. Bueno, mm. pois pues son cuestións, claro, que tamén Eh, bueno, darían para outro debate, pero de vamos, que tamén debate. habría que traer. Eh, bueno, eso de de unha entrada tense falado moitas veces. É certo que sempre se desbota, non? Sempre se di, se, se dá ese argumento de que a catedral é centro de acollida de peregrinos e a diferenza de outras catedrais De outros puntos do do estado, pois aquí non se contempla esa posibilidade, non? Parece que vai seguir sendo a catedral así. A outra ten unha cantidad de economías externas para a cidade, para os negocios, para o turismo que por si sí mesma é unha fábrica, non? Mm. Decir, que habería que tomar eso con moita seriedade, eh, si, sí, nuances, non? Pero é certo que hai xa moitos lugares no mundo, en España tamén que hai catedrais onde xa cobran entrada, non? Es decir, que eso sería unha cousa a falar porque conservar isto é moi caro, non? Mm -hmm. Si, sí, lo que pasa é que eso, eh, en ese debate siempre se pone encima de la mesa eh, la diferencia con respecto a otras catedrales o otras basílicas eh, de que unas sigan la actualidad siendo templo eh, de, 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 de oración en la práctica, es decir, que haya misas diarias, sí, sí, etc., sí. con otros que únicamente están siendo visitadas sí, sí, sí. efectivamente. Y entonces conjugar eso en la Catedral de Santiago no es fácil dicen eh, en esos estudios que se han realizado por la cantidad de, de, de misas diarias que se realizan en la catedral y en las distintas capillas de la catedral, que abarcan prácticamente pues, desde las 9 de la mañana hasta las 8 de la noche todas las horas del día, si no es en una de las capillas, pues en la corticela, es en la de la capilla de la comunión, la, etcétera, y que limitaría eh, la entrada y salida de las personas que vamos a la catedral no a visitarla sino única y exclusivamente a la misa de la hora que te apetezca y te quieres marchar. Entonces, conjugar eso parece que no es demasiado fácil en relación o en comparación con otros templos que únicamente hacen visita y de ahí que no se haya dado el paso, parece ser de establecer una entrada para... para os turistas. Bueno, non sei, eh, seguiremos pendentes de esas obras que se están acometiendo por suposto na catedral e todos de todos os investimentos que cheguen, pois pues, todos eh, benvidos se eh, sexan, pero eh, dicía unha presentación que estaba rajoi en Galicia aquí, pois pues, xusto día que se cumpriu hoxe, 20N, eh hoxe eh, pasaron moitas cousas, non, nun 20 de novembro, pero non falaremos de todas. Desta, de por exemplo, si, sí, non, de terceiro aniversario da victoria electoral. El el ten pois, pues, pois pues parece que si, sí, non? <laughs> <laughs> pa parece que si. Sí. Bueno, Hay tres años, ganaba, ganaba Mariano Rajoy a selección eh, seráis y celebraba, decía, celebraba digo de entre aspas. Imagino que era algo que celebrar, ¿no? Eh, ese aniversario aquí en Galicia. Eh, por exemplo, entre os que fan oxe, alguna valoración o respecto está o líder do PSOE, non? que di que Rajoy é un presidente equivocado para un momento crucial da historia de España. Eu non sei que valoración facedes vos destes tres anos de victoria electoral do Partido Popular. Profesor Caramés. Bueno, como sempre, o que está máis perto, máis próximo, o que nos dá máis na, na vista, non? Eu estaba ahora lembrando que, que Mariano foi cando estaba na oposición, por exemplo, e ainda, sí, sobre todo na oposición, era unha persoa que falaba máis, tiña moita retranca, tiña un humor eh, medio británico e medio galego, se non é o mesmo, eh, e todo iso desapareceu. Probablemente as circunstancias tamén que colleu o goberno unha fonda crisis económica, pois eh, botou-se encima das, das costas, non? pero cada vez máis... Tu cambiado para peor, entón, non? Os o silencios, é dicir, ele voltouse un pouco remita. é dicir, sí, sí, entón, claro, pero isto está ben cando todo pois, marcha sobre rodas, pero nunha situación onde eh, unha comunidade autónoma como Cataluña eh, pois toma as decisións que toma e ainda estamos a ver se, desde o punto de vista do goberno se o fiscal, o mellor se o fixose, non? pero se presentaba unha querela. Non sei cantos días despois. Se isto ocurre nun país, que eu creo que o proceso tiña que ser de outra maneira, dentro dos canles democráticos, de outra maneira, en calquera país que houver ocurrido de Barcelona ou de Cataluña, o presidente democrático do Estado, o minuto, o minuto seguinte estaba no programa de máxima audiencia na televisión falándolle a xente pois para tranquilizar, para asegurar que o Estado de Dereito seguiría adiante, etc. E non falar tres días despois porque tiña, porque o apuraron porque tiña pensado falar desde Australia para que xa fose cousa máis simbólica. Eu eso lamento porque penso que el eh, ten unha capacidade, unha personalidade eh, que lle permitiría cumplir cun deber que eu creo que neste caso probablemente tamén mal aconsellado pois eh, non se fixo. Tamén é certo que ao mesmo tempo había uns, non sei se o asesor áurico que ten, máis outro iban alá negociando, tal e cual, non? Pero Pero ainda así, pero ainda, así ainda que fora o, así, ¿no? o panorama que nos deron agora coa fiscalía é moi difícil atopar un país democrático normal no mundo que fagan cousas así, porque non parece parece que é todo ao revés, é dicir é facer todo para máis. É sí. unha cousa increíble, non? eu non podo entender que unha persona como Rajoy, coa súa sensatez e tal, debe ser que ten algúns xenes da época que non praticou moito de exercirse da propiedade, entón vai con uns tempos e unhas cousas nestos problemas non todos son leis, nin todos son reglamentos, nin todos son decretos. Fai moita falta a política. Isto é o que se vota en falta E agora ainda estamos a ver se o fiscal vai facer non sei que cousa sí. Lamentable ao meu ver, claro. Vi, vincula, Luís, esa valoración, lóxicamente, que a cuestión catalá, e xa podemos entrar se queredes aí, e logo temos tamén dous letrados na mesa, que, bueno, nestas cuestións de isto que falaba Luís, das discrepancias entre os fiscais, que foi un pouco, non sei como chamarlles pero eh, pintorescas non, unha palabra máis forte, pero, bueno, non a... Eh, estranan moito, é certo, non? Eu concordo tamén co profesor Caramés. A ver, Ia e, e, e María... Ia, sí, se queres por, por, por facer un pequeno ou un pequeno resumo destes, destes tres anos eh, do goberno de Rajoy, pois, eh, tendo un punto de vista, efectivamente, non é, desa, é, bastante desalentador, é dicir, Eh, collevo o goberno nunha época de, de crise dende o meu punto de vista non soubo eh, digamos enfrentarse a, a, a esta crise nin, nin tomou medidas eh, aceitadas, máis que aquelas que lle foron impostas dende, dende, dende fora, limitouse a obedecer os mandados que viñan de fora, co resultado que todos os estamos, est estamos vendo, que é que eh, nin conseguiu disminuir o, o, o número de parados, senón que, que se incrementou, nin conseguiu tampouco eh, levantar a economía de maneira que sea real e visible eh, non soubo afrontar o problema territorial que xa daquela existía despois do goberno Aznar eh, pasado o tema do, do plan Ibarreche chegou o a cuestión de, de, de Cataluña non soubo afrontar ese problema, nin tratalo, eh, efectivamente, nin de darlle unha saída política, como decía, como decía Luís anteriormente. Eh, e, por último, tamén, o que é máis actual, eh, non soubo tampouco afrontar os graves problemas de, de corrupción, e non só de corrupción, senón de ética na política que é o que hoxendía eh, a xente está demandando de un punto de vista, polo tanto é dicir, eh, eu nestes tres anos pois eh, teño que otorgar un suspenso porque non sou afrontar ninguna das, destas tres cuestións que entendo que son problemas actuais básicos e que realmente son os que, os que a xente pois, ten máis na, na, na cabeza no día a día. E xa por, e eh, xa por último, despois entraremos se credes no tema de, de, de fiscalía e, e, todo este problema, eh, xa por último, efectivamente, eh, descoñecemos que pensa o presidente de, de da gran maioría de, de cousas, dos problemas do país. É dicir, temos un presidente que está escondido e non saia a dar a cara, non sabemos eh, realmente ni no que pensa, ni no que fai, ni no que desfai, ni no que ni na opinión que ten, Eh, eh, todo esto se cabe, pues, es más preocupante porque si era una, una desconfianza muy grande en lo que, no que he podido hacer. Bueno, pues, suspenso clarísimo que llega ahí a, a estos tres años de gobierno de Rajoy. A ver, María Sierra. Bueno, a ver, yo creo que hay que distinguir que hay aspectos del eh, gobierno de Rajoy que, desde mi perspectiva, claro, eh, pues sí, eh, son muy mejorables y hay otros pues, que yo considero que no, está, no han estado tan mal como, como puede verlos pues, otras personas, ¿no? Por ejemplo, desde la perspectiva de la, lo que es la comunicación del presidente, yo eh, ya lo he dicho en esta mesa más veces y, suspenso clarísimo. y voy a reiterarlo, estoy totalmente de acuerdo con Luis y con Ia también en cuanto a que el suspenso es clarísimo. A mí me parece que efectivamente... Eh, además de que las cosas las hagas bien y partiendo de la base de que las hagan determinadas cuestiones eh, debes de saber comunicarte con quien te ha votado y con quien también no te ha votado con quien porque al, en, sí. al fin y al cabo él es el presidente de todos de los que le votaron y de los que no y debes de saber transmitir un mensaje al respecto de cada uno de los temas que le, que a los ciudadanos están preocupando sí. y debes de decir con claridad y sin ningún tipo de fisuras, eh, cuál es la postura del Gobierno de cara a ese u otro problema que en ese momento tenga inquieto al país, sea el problema de Cataluña o sea otro. Para mí, eh, que el Gobierno se mantenga al margen de una situación como la del 9N en lo que se refiere a la presentación o no presentación de, por ejemplo, una querella, yo como jurista le doy una lectura positiva yo no se la doy negativa para mí es una muestra de que funciona la división de poderes y hasta ahí es lo que es esa parte esa, esa interpretación la veo algo bueno lo que pasa que tengo que darle la razón a Luis de que cojea que falta un posicionamiento político claro porque que haya una división de poderes y que la fiscalía tenga o no tenga que actuar que es otro debate no significa que el presidente del gobierno no tenga que estar donde tiene que estar. ¿Vale? Sí. Entonces. Eh, Hombre, de, Sí, digo, con esto bien. termino. Eso por un lado. Por otro lado, lo que me preocupa, en coherencia al mismo análisis que acabo de hacer, es que la división de poderes que claramente yo he visto entre el gobierno y la fiscalía no pueda estar de la misma manera igual de clara en Cataluña. Y me preocupa que la Junta de Fiscales de Barcelona pueda, por unanimidad, que no es ninguna broma, por unanimidad, tomar una decisión absolutamente contraria a la que toma la Junta de Fiscales eh, Nacional. Porque están interpretando los mismos hechos, están interpretando los mismos comportamientos del mismo <coughs> gobierno. Y eso sí... que, pese a dedicarme al derecho, pues me llama a atención e me choca. A ti tamén, Ia? A min, o que me chama a atención é que escoitaras estas posicións que me parecen que todos os respetos un poquinho cándidas. No, no, eh, te no. explico, eh, te explico. No Vamos digo que me sorprendan en Falarme cuanto que te que... crea que no ocurre. Digo no, que pero... confirma que ocurre algo que es no debiera decir, de ocurrir. Para mí falar de división de poderes, vendo que estamos ben, vendo que estamos vendo, me parece totalmente eh, surrealista, es decir, cunha persona como Alicia Sánchez Camacho, portavoz do PP de Cataluña, anunciando o contido dunha, eh, do escrito que supostamente está facendo o Ministerio Fiscal, eh, esto me parece alarmante, non somente a min, senón que o portavoz dos, dos, <coughs> dos, dos fiscales progresistas saiu protestando, preguntándose quen era esta señora e que escalafontiña dentro do programa escalafón de fiscais. Por que? Por... Yo no estaba analizando el comportamiento de Alicia Sánchez Camacho. Es que lo criticaría igual que acabo de criticar lo otro. Yo estaba analizando lo que Susana puso encima de la mesa o yo entendí que puso encima de la mesa, que era la cuestión de la querella de la que habló Luis previamente y, de la, y del comportamiento de la Fiscalía a nivel autonómico catalán y a nivel nacional central. Si tú me preguntas si yo opino que lo de el, el, las manifestaciones de Alicia Sánchez Camacho son igual de... de Lamentables y de graves que lo otro, el otro análisis que acabo de hacer, te voy a decir que sí. No, voy lo que pasa es que... que no estaba yo analizando. Eso. Claro, no, ¿A dónde sí. voy? a Que a ver, realmente, a o que entiendo <laughs> que, luego que mismo, no amigo. se puede, digamos, hablar eh, di de una división de poderes cuando realmente la Fiscalía o que está haciendo de portavoz de gobierno, unos distintos asuntos eh, de cierto calado que estamos viendo en el país, porque realmente, eh, bueno, pues me asombra, no solamente en este caso, sino en el papel de la Fiscalía. nos últimos casos que estamos coñecendo, tanto no caso da infanta como no caso, eh, non sei, por poñerte un exemplo, das cláusulas suelo, nas que directamente actúa en contra dos intereses dos cidadáns aos que ten que defender, é dicir, ou no caso da infanta, no que podes non facer acusación, pero se está metendo a facer a defensa dunha determinada persona, é dicir, Eh, a actuación da Fiscalía para min está sendo, está tendo una, un mandato jurídico ou, perdón, un mandato político non debemos de ocultar que a Fiscalía é un órgano xerárquico, é dicir, que sigue unhas ordes, e eh, que o Fiscal Xeral do Estado está nombrado polo Goberno é es dicir, eso é algo que temos que eh, conhecer Permitidme que fale bueno, Luís Permitidme eh, a que, que intervenha Luís Eu non sei se ten ese mandato ou non ten evidentemente o Fiscal está pero o Goberno pode cesar non meo, pero non pode cesar non? pero mm, realmente nin a propósito se podía facer tan mal. É dicir que eh, tuveron tempo xa antes para ter a reunión cos de Cataluña, para ter o desencontro, para convocar a xunta de fiscais de sala, todo vai con retraso ante o, en fin, o jolgorio que hai en Cataluña, vendo o Estado, facendo estas cousas, porque claro, é, eh, é que o cidadán que querría que as cousas foran ben, que se arranxaran, etcétera, non lle que queda outra que dicir, pero en que mans estamos? En que mans estamos que están facendo isto hoxe que día é? 20, non? xa 20 ou 20, non? O 20, non. Foi o día 9, non? Uh -huh. Están aínda para diante, para atrás, pero isto que é? De verdade é que, en fin, eu non non atopo palabras para poder describir unha situación tan surrealista. Uh -huh. Tería que vir Vallenclán outra vez aquí e escribir algo sobre este momento puntual, porque non é normal. Bueno, eu creo que hai determinadas cuestiones en las que non se puede actuar que antes de... Que Como que antes de? No, hai de determinadas de cuestiones en que non se de actuar de antes de... Antes Pero antes de que? Pero mira de, tú, decir, 9, 9, gobierno... 9 a 20, 9 a vinte, canto vai? Hmm. Va, va. No. Bien, no pero es que se el... no un tempo. Sí, pero es que hai movimientos que non se pode no los puede dar o goberno. Pero non no pode dar o goberno. Non, ni no. puede ni debe. Pero sabe que pasado mañá lle van a declarar a independencia eso... de Cataluña, sabe só so follón que imos ter este país. Bueno, ese é es outro tema. O outro no, tema, no está perfectamente ligado. Perfectamente claro, ligado. perfectamente ligado, pero ahora non estamos Eu eh, non sabemos se si nos momentos onde o país ou este conxunto de países está nun desiderato histórico temos a xente á frente da sala de máquinas que teñía que estar, porque realmente dá a impresión ás veces de que quen hai aí. Eso dio no que dicho. tamén por Artur Mas, eso tamén. Artur Mas, a chulería de Artur Mas é unha soporto, pero hai que tratarlo en, termos políticos, en termos de chulería, por, por suposto, parece, non sei que podía decir, non? Porque, eso, aquí estou yo, non sei, bueno, non sei, sei en fin, el tambor, del, non sei, unha cousa moi rara todo, non? Pero, xustamente, o equilibrio non é o silencio, a prudencia non é botarse atrás, é exercer as competencias que ten o Estado. É o exemplo da Fiscalía é un carnaval, con todos los respetos, hay un carnaval, Pero a ver cómo acaba, dicho. a ver cómo acaba. Yo he dicho que, no, que, que aún no, criticando, no claro. criticando la actitud de silencio del esto. gobierno que, que yo en absoluto comparto, me parece mucho más preocupante la discrepancia que tú le llamas carnaval, que existe en este momento en la fiscalía en general española en lo que se refiere a este conflicto, que me parece más preocupante que el, que el propio silencio del gobierno. E en 20 segundos que temos que ira publicidade, se chegar algo por dicir, pero a modo de titular, eh, eh titular. a modo de titular, pois pues, mira, eh, de Calyetana de Alba recollo recollo aquí as, as palabras da miña compañera de profesión no sentido de que hai veces que un estado eh non debe actuar Bueno, pois con eso, fazemos pequeno descanso, volvemos de contado e xa cambiamos xa de asuntimos co tema do día, non? a noticia máis comentada da xornada o falecemento da Duquesa de Alba. Viacua, o coidado da auga. En Viacua temos claro noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis a nosa responsabilidade e coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. A aqua innovamos cada día para darche o mellor servicio. Seguimos no Faladoiro, xa na compañía de Xosé María Rodríguez, de María Sierra e de Luis Caramés. Temos 20 minutos escasos de programa, así que, bueno, pido vos, como sempre, que non vos enrolledes moito. Eh, eh, me gustaría que fixerades unha reflexión sobre a noticia do día, o falecemento da duquesa de Alba, unha muller de moita personalidade, unha muller que destacou eh, tamén polo mm. seu labor de defensa do patrimonio histórico, ten tamén eh, posesións aquí en, en Galicia, eh, xa houve moitísimas valoracións tamén dende a clase política, non? Decía Alfonso Guerra que foi unha muller valente que se puxo o mundo por, por Montera e é, bueno, unha cousa que se destaca eh, oxe dela. Eh, non era un dos temas previsto, pero a autoridade xa sabedes que, que manda. Eh, e outro día tocarános falar de, de Isabel Pantoja, cando ingresa en prisión, que será tamén de maneira inminente. Pero, bueno, hoxe estamos co, co, con, outra, con outra historia. Eh, eh, Luís, no, eh, eh, sí. Quero dicir que o de Di. inminente a Pantoja vai cambiar, hai outra acepción xa sí, sea, no, que dicionario no, de <laughs> inminente. que De inminente, inminente. inminente non... No, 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 eu non lle desexo, pero vamos, se ten que entrar que entre, que de, nos deixen paz. Sí, ¿no? Tens toda a razón. Bueno, María, non sei sé si se sobre esta noticia do falecimento da duquesa de Alba, pues, que Algo en especial, no sé si una persona eh, que se suscita simpatías o, o no. Bueno, yo supongo que como todas las personas, pues a lo largo de su vida y además una, una larga vida ¿no? pues eh, ha tenido luces y sombras. Lo que ocurre es que hoy quizá eh, nos corresponda por protocolo eh, hablar de ella desde la perspectiva más positiva ¿no? y decir pues eh, lo que trasciende de un personaje público y te puede hacer. Una, tener una opinión creo que es coincidente en casi todo el mundo en que cuando menos era una mujer singular, diferente, adelantada a su edad, y eso pues, la hacía eh, ciertamente entrañable. ¿no? Eh, dicen los que la conocen, que no es mi caso, que pese a esa voz que tampoco le ayudaba, que era una mujer inteligente, eh, yo no lo sé pero eh, lo que sí parece es que tuvo una labor eh, iba a decir humanitaria quizás esa no es la palabra porque más que humanitaria pues fue eh, más de ayuda a, a sus vecinos no a sus uh -huh. convecinos eh, y que eso le hacía ser muy querida por lo tanto si esa gente que estaba cerca de ella entiende que así ha sido, ¿no? que ha sido una, una persona solidaria, una persona cercana, una persona generosa, dentro de su situación, lógicamente, de privilegio económico, social, etcétera, pues no voy a ser yo quien lo contradiga. Eva mujer como un patrimonio eh, inmensísimo, ¿no? Eh, de títulos nobiliarios de... De, de, de muchísimas sí, eh, propiedades, ¿no? Quizá otros que a lo mejor no tengan tanto, pero sí también muchísimo no saben a lo mejor estar tan cerca de quienes lo necesitan. Quiero decir que no por tener eh, todos luego saben dar, ¿no? Bueno, defecto... Y parece ser que esta mujer pues sí fue el caso y eso pues es de agradecer porque eh, hoy por ejemplo yo escuchaba en algún medio de comunicación alguna crítica al respecto de bueno le sobraba, bueno recibía muchísimo de fondos de aquí, de fondos de allá, bueno pero es que otros también Y, y sin embargo, no no son generosos como ella parecía serlo, ¿no? Ah. Y yo creo que eso bueno, pues hoy es el día quizá de poner encima de la mesa toda esa parte más positiva. Bueno, eu o que tocan un día así, Luis, ainda que bueno. No, no me interesa para nada a señora eh duquesa, ¿no? Duquesa de Alba. Ah. No me interesa para nada, non no me interesa para nada os nobles no me interesa nada a la nobleza, todo esto, no me interesa. nada Creo que eh a dignidade cada traballo e eh, todos somos iguais eh, educación, formación, respeto, e todas estas zarandaxas de bulerías, pois non me gustan moito. Non? Pero dito eso, eh, Cayetana, que pasa por ser unha muller libre, claro, isto é paradoxal, porque pode ocurrir que na xente deste, este tipo de xente se xa moi libre Porque, porque non vais a ser, se tende todo, pode facer boa idea, gana, inda por riba, suriñase que é libre non, pero ao mesmo tempo hai outra xente, bueno, a de Medina Sidonia xa xa estaba no outro límite, non, porque ser proletaria, non? Tamén daquela maneira, claro. Pero porque eu quería ver a estos proletarios sendo proletarios de verdade, non? Pero tamén está outra outra cara, non, que é que mm, hai nobleza desta, deste tipo que son rancios, anticuados, ultraconservadores, clericais, non? Esta muller non era deso de que gustaba a vida, era moi amiga do rei, porque os dous tiñan unha concepción tamén un pouco máis alegre da vida. Eh, o que vai pasar agora, bueno, segundín, non? E o que vai pasar agora é que toda esta propiedade da, da Casa de Alba se vai a repartir entre os, os fillos, non? Os seis fillos. E, por lo tanto, esta referencia de todas estas riquezas tan extraordinarias que ainda así están por debaixo de Medina Celi, uh -huh. eh, pois se vai a dividir. Eu creo que son eh, familias que son anacrónicas no mundo, pero non só son anacrónicas aquí, tamén son anacrónicas en Gran Bretaña, en noutros lugares, hai outra xente, por exemplo, os americanos le gusta moitísimo eh, poderse fotografar ou tal con un aristócrata era tú unha vida por exemplo, casouse primeiro co aristócrata, mm -hmm. logo co excura mm -hmm. e eh, ultimamente últimamente con este home, eh, por lo tanto, ela tuvo 24 moita... anos máis novo. Sí, sí, pero tamén a tiña que levar para, levar a praia, para traerla, para... bueno, pero ela nese sentido, se foi moi moi facendo o que ela quería, en contra dos os fillos Montaron cada... Eh, follón porque Para claro. Para no interesarle eh, nada. cuánto sabes, Luis? No, es imposible. <laughs> Inevitable no saber, eh, non saber, ¿no? Es imposible porque un está neste no, mundo, como no estou, antigo. nin o xeia, nin estou en sobrado dos monxes, ni tal. In, in da, os a, frades a, a, de alí seguro que saben tamén, ¿no? Taía Rodríguez <laughs> sabe nos vida de Cayetana <laughs> de Alba <laughs> e que non diga que non. <laughs> sí, sí, efectivamente, sí. A ver, hombre, evidentemente claro que se coñece, como non vas coñecer unha persona pois, <laughs> bueno, además público. con esta forma de ser, non un público público que, que é imposible descoñecer. Eh, máis adaleso pois efectivamente, tampouco sei mm, gran cousa, non, acerca de acerca desta señora, tampouco teño moito moito interés, pásame, pásame como a Luis, tampouco teño especial interés no que no que poida pasar, me parece efectivamente institucións completamente anacrónicas, non lles dou tampouco, digamos, valor, non lles vexo que teñan valor de por si sí, o feito de ser o, o duque ou o conde de alguna, de alguna historia eh, isto, sen meternos a cuestionar de onde venen estes títulos, como conseguiron as propiedades e todo isto, bueno, a min de que me valeu a, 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 a morte de desta señora, pois pues, para darme conta de que <laughs> tivimos vinte pico títulos nobiliarios en Galicia, entre outras cousas, que eu descoñecía que tivéramos tantos, pois sí que os temos, bueno, tenos ela, <laughs> pero me refiro que existen, non? na nosa terra vinte pico títulos nobiliarios que eu descoñecía, Eh, ao mesmo tempo a cantidade de propiedades que ten, que ten este educado na nosa, na nosa, bueno, na nosa Algo terra en Galicia. Un valor catastral de 50 euros ou así. Pero, eh, vamos. decir, sí, sí, euros. pero cantidade de, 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 de propiedades que realmente bueno, pues, pues asustan a cantidade de patrimonio, patrimonio histórico e artístico que ten, porque moitos son, son, son castelos, son, mm. bueno, son incluso da época medieval, decir, ten unas, un valor, pero vamos... Mm. Tremendo, non? Pois, pues, mm. bueno, polo menos diso sí que me serviu, non? Para saber que que, que existe, non? Estes, estes bens. Bueno, non tiñamos previsto hoxe falar da duquesa de Alba, eh, a tolía de sorprendeunos e, e así o poñemos tamén en riba da mesa e era o que tocaba. si tiñamos previsto falar de Podemos, non? Está Podemos no centro de todas as tertulias, no foco mediático permanentemente e, e estes días falase pues, pois, desa polémica pois, por esa bolsa de investigación eh, de Íñigo Errejón, que como sobedes un dos eh, líderes da formación, eh, e hai quen lle pide que devolva os cartos que percibiu ata agora senón eh, pois, traballou as horas que estaban establecidas no seu contrato. Bueno, é unha polémica que só a estes días, pero falase tamén das propostas ou do que nos van contando eh, que lles gustaría facer, non? pois, por exemplo, Pablo Iglesias se chegara a ser presidente do goberno e dicir, por exemplo, hai uns días pois, intentaría sacar a España da OTAN. É un exemplo Entre moitas outras cousas que se van eh, cometando estes días, eu vou empezar eh, por Luís Caramés, que non sei como ve este fenómeno de de Podemos. Eh, eu quería falar este... do tema do traballo este. Ah, Podos, podes, podes. que tes moito coñecemento e o mellor no, nos podes. No, só quero dicer que eh pode tratarse dunha pesquisa que está facendo con baixo a dirección de outra persoa eh, con unha contraprestación, pero que el pode facer desde a súa casa. Uh -huh. el, el que eu non coñezo nin están, eu non, non vi en ninguna parte as condicións dese de contrato. Se o contrato poñía que tiña que ter unhas horas presenciais en determinado de, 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 de departamento, da de, determinado de universidade, uh -huh. pois pues é bastante evidente, polo menos, uh -huh. se pode presumir uh -huh. que non se debe cumplir de todo porque están ese. todos os días de un lado para outro. No? Ahora, se deste outro tenor, pois eh, seguramente é compatible a mín que chamou moita atención é a presidenta de andaluza que marcan uh -huh. todas as ventas volantes uh -huh. entón sí. eh, <laughs> eh, resulta que saiu para decir que non sei que non, <coughs> non, non, non creño que teña nada que decir era o señor reitor uh -huh. eh, por o demais si, quiseis, de... sí, quiseis un pouco eh, chamativos uh -huh. esas sí. declaracións despois respecto ao que preguntabas máis xeral pois eh, non vou hacer un presi... por suposto que eu teño contra o mundo prexuíxios porque os peixes se forman na sociedade, pois ti estás vendo as cousas, falas, lés, eh, realmente eh, vin algunha entrevista en directo co líder de Podemos eh un ano sexto outro día sí, en que, bateu predito, de de que de audiencia dense programa, por certo que precisamente non parece que sexe unha cadea moi enemiga de, de Podemos no, non parece, non eh, <laughs> e eh, eh, puxo en apretos e el tú que decir o que se pensa que el pensa non? Eh, por exemplo, sobre, sobre os xornais, ou uh as -huh. cadeas de televisión. Uh -huh. eh, pero eh, contaría só unha anécdota uh -huh. que, que, ocurriu estes días, porque o, o, o xornal O País, onto antes de onte, non editorializou sobre Podemos, non? Uh -huh. E tampouco facendo sangre, moito menos. E, eh, como se chama este segundo de abordo? Uh -huh. eh, monedero. Monedero, monedero. monedero, eh, monedero. no seu tuit, pois meteu co país, claro. E noso país sacou onte outro editorial donde recordaba a Monedero como choraba a morte de Chávez falando do Orinoco. Tendo en conta que en Madrid non hai máis que Mantanares, non? Uh -huh. eh, eu creo que hai moita mestura de cousas aí, eh, non tocaron poder por lo tanto, están en neste sentido, pero a min me parece que son demasiadas promesas tensidas de eh, algúns xestos eh, que parecen un pouco autoritarios, eh, a pesar de que todo é como moi democrático. É unha cousa que a min personalmente non me gustou, pero a min non me teñe que gustar ou non gustar, en fin, é unha cousa de súa organización, é porque despois de formar a executiva, polo menos non chamaron a esta outra persoa que lideraba o outro grupo e a ofrecerle ali unha cadeira, non? Sin embargo, foi absolutamente radical dicindo bueno, que non somos os que ganamos e que dáxes fora. Moi comentado, de feito, eh? o, que, o que dix. María e ella, vos concordades con Luís, tedes outra... Visión, Yo prácticamente a ver, en, eh, coincido en todo lo que ha dicho. Yo también desconozco las condiciones de la beca que esta persona está cobrando, y por lo tanto no sé si procede o no procede la devolución de la cantidad y creo que sería demagógico por mi parte hacer una valoración de este tipo de tiene que devolver y tal. Lo que no cabe duda es que en estos días en los que se está utilizando tanto el término ejemplarizante, ellos que, que lo quieren ser y que enarbolan la bandera esa ¿no? del ejemplo la, la transparencia etcétera etcétera creo que deben de aclarar cuanto antes esa situación a la que se ve de la que se ve salpicado el partido y uno de sus miembros eh, más más visibles ¿no? y si sí, efectivamente, como dice Luis, eh, las condiciones de la beca le permiten cobrarlo sin la necesidad de, de estar presente esas 40 horas eh, a la semana en la universidad que le, que le hace pues, la, lo que es el pago del dinero, lo que es la concesión de la beca, pues entonces nada que decir al respecto. También me ha chocado la actitud de la presidenta de Andalucía porque lo veo un poco fuera de lugar, ¿no? fuera de tono, una reacción un poco desproporcionada teniendo en cuenta el cargo que ella ocupa y de lo que, está, y de lo que se trata. ¿no? Me parece que, que esta persona, esta mujer, busca un poco también el arrancar aplausos en todo momento, en cuanto puede, ¿no? le competa, no le competa, sea algo que le afecta directamente o no. Y con respecto al partido, yo, evidentemente, soy súper respetuosa porque desde el punto y momento en que hay millones de españoles que están supuestamente apoyándole y que manifiesta su intención de voto a favor de Podemos, pues yo creo que hay que ser súper respetuoso y no hacer eh, ningún tipo de manifestación eh, radical ¿no? de este, este partido, pues es, es esto o es lo otro. Es una opción política, una opción que en el juego de la democracia van a elegir muchos o pocos y que en ese sentido la hay que respetar. Ahora bien, lo, a mí a título particular lo que me parecen es, en contra por ejemplo de lo que hablábamos antes de Mariano Rajoy, me parecen buenísimos comunicadores, me parece que eh, están muy bien orientados desde esa perspectiva, que manejan los medios de comunicación fenomenal, que están teniendo una los presencia privados, los privados, sí, esos que ellos los pretenden, es ese otro esos debate, que ellos ¿no? pretenden hacer desaparecer, y que luego su contenido eh, no tiene nada que ver con la imagen que están dando, y que hay momentos en los que, en entrevistas como las que Luis hacía referencia, como la del otro día, pues se empieza a conocer el contenido, el auténtico contenido de lo que podría ser un programa de Podemos, porque a lo largo de todo este tiempo han tenido la virtud, por llamarlo de alguna manera, de casi no manifestarse o de ser muy ambiguos en muchas cosas que son verdaderamente muy importantes. Y aquellas veces que por ejemplo, se sienten, Cataluña. Por ejemplo, Cataluña, efectivamente. Y aquellas veces que se, les, que se ven obligados a hacerlo, resulta que vemos la peor cara de ellos mismos. ¿no? Por lo tanto, pues yo creo que, que efectivamente lo que Luis, eh, la última de las afirmaciones que Luis dijo, ¿no? que son muchas promesas que ilusionan a mucha gente, que lo está pasando muy mal en un momento, por lo tanto, muy delicado, mi madre siempre nos decía en casa un refrán que es grandes conquistas en épocas de crisis, ¿no? pues aquí va perfecto ese refrán, es, la gente está muy, muy eh, tocada. El momento social es muy complicado, se hacen unas promesas muy ilusionantes, pero que yo creo que de fondo tienen eh un contenido muy diferente al que se pretende hacer ver. Yeah, ti... Tí... Pois pues vamos a ver, eres... eu eh eu, eu creo que en podemos eh é aplicable un refrán que di que que teñen puño de ferro e mandíbula de cristal en que sentido en que en que podemos é unha forza que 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 golpea o resto das forzas, no de feito o está facendo dun dun modo, pois pues, bueno, que a xente está está vendo desta maneira, están obtendo unha gran cantidad de apoios, pois pues, gracias a a esta actitude. sen embargo, parece que non admite ningún tipo de crítica, e cando teñen alguna circunstancia que poida ser criticada, pois pues, semella que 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 a xente toda, pois pues, cando opinas algo en contra de de Podemos parece que xa, vamos, eres un non sei, unha cousa extraña, ou ou eres parte de unha campaña antipodemos, ben. Eu, polo que teño entendido, este señor, o, o señor Errejón, por seguir a orde do do diálogo que estaban mantendo, Eh, estaba efectivamente becado cunha beca moi xenerosa e eh, eh, non sei se hai moitas desta contía, porque no, no é, moitas, polo no, polo, polo que sei, eh, eh, da xente que había aquí e polo momento precarios es que houve oh, e todo isto, mm. bueno, sei que as eh, en outras cantidades, non 1.800 mes. Efectivamente, efectivamente. Entón, é eh. eh, moi cuantiosa o o o director, non sei exactamente cal é o nome do director da investigación do proxecto que estaba que estaba que estaba levando a cabo e compañero del executiva de Podemos, sí. o cal non deixa tamén de ser curioso que xusto coincida que nunha de universidade a tanta distancia, pois pues, coincidían dous persoas da executiva. Ben, semella que o contrato, polas informacións que li na prensa, ollo, que non tiven diante, pero semella que efectivamente era un contrato de 40 horas presenciais, E incluso cun horario, que era horario de 8 da mañana a 2 da tarde. Oh, wow. Tamén se di que parece que foi autorizado por este director a exercer ese traballo a distancia, é dicir, no seu domicilio en Madrid. Vale me da igual a legalidade, é dicir, pode ser que estemos dentro de algo legal, o que é evidente é que é prácticamente imposible que esta persona puidera dedicar oito horas diarias a esta función. Coca, máis alá, máis alá eh, de devolver os cartos, o que ten que facer este home é dicir, neste momento, dando exemplo do que estamos pedindo, ceso nas miñas responsabilidades políticas, porque creo na ética, porque creo que aquí o primeiro é ter unha ética. Entón, eu collo, recollo os meus bártulos e digo, efectivamente, señores, fixe unha cousa mal, marcho para a miña casa. Sí. E non hai ningún problema. E, non hai... e a xente vai a aplaudir, vai decir, aquí están estos, os que efectivamente predican co exemplo. Entón, bueno, pois, para mí é algo que, que terían que ter feito xa e non están, sí. e non están facendo. Ben, en canto a organización en sí, pois pues mira, eu... Eh sempre estiven a favor, polo que significaba de novedade, de movimento, de, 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 de atraer a xente, sen embargo, vou atopándome cousas que, que xa non me van gustando tanto. É dicir, eu estive vendo, por exemplo, a elección dos, dos, deste do, do, do que é o Consello, o, bueno, o Consello Nacional de outros partidos, o Consello sí, Político Consello Nacional, Político, que aquí lle chaman Consello Cidadán, Consello Cidadán vale, por ese toque eh, moderno non que lle están dando a todos estes organismos, efectivamente. Pero, afinal, me atopo con que, por exemplo, na executiva de 11 persoas, oito son madrileños. Que non teño nada contra os madrileños, pero, bueno, me parece moi desproporcionado. E vos digo, das 62 persoas que forman este Consello Cidadán, 32 son madrileños. E destas eh, 32 persoas, os primeiros 27 son tamén madrileños. Ou persoas, digamos, residentes en Madrid. A metade, a metade de deste consello cidadán son eh pertencen a, a a, bueno, son académicos, son profesores da universidade, de tanto de filosofía como de políticas, como de de, bueno, da outra, bueno, da outra rama esta que se meten aquí na nesto. Entón, a que me refiro, que realmente eh en eh, bueno, 262 ningún reside en Galicia. Entón, na vou, eh que realmente non me parece en absoluto representativo, digamos, desta sociedade, eles que se que se chaman a si sí mesmos como representativos, que buscan un consello que lle chaman cidadán como representación da da, da cidadanía de todo o estado, eh, realmente me atopo con que non hai esa representación do estado non hai eh, albañiles, non hai zapateiros, non hai autónomos, non hai, é dicir, que pode haber algún, que non digo que non, pero é dicir, pero realmente están sobrevaloradas, digamos, tanto territorialmente unha comunidade que é a de Madrid, como, digamos, en cuanto a profesións que está copada todos os órganos por profesores universitarios, basicamente, e todos do núcleo duro, digamos, da, da actual dirección. Bueno, veremos que, que vai pasando con Podemos. Eu, eh, Luís, deixo che pechar o programa, por se che queda alguna reflexión que facer a modo de titular telegráficamente antes de despedirnos sobre, sobre bueno. este partido partido. Ah, pues que... vai a responsabilidade, non? Pois eh, despois de falar hai que dar o trigo. E verá que ver, se dan trigo, non? Non? Porque hasta agora, pois claro, estamos na na fase propositiva. Todo partido novo ten esa fase, pero gustóme moito isto que acaba de dicir sobre esa representación, esos as porcentaxes, ese perfil que o fa un pouco sesgado, non? Pero bueno, moito máis non podo decir, non sei. Bueno, pois veremos eh, como se vai configurando tamén en Galicia, como vai eh, camiñando Podemos en Galicia, que creo que están niso, non? E que teremos noticias seguramente en vindeiras datas, e xa o iremos comentando, e agardamos ter tamén aquí na mesa, eh, pois alguén de Podemos eh, en Compostela, non? Que tamén está o Círculo de Compostela eh, traballando. Bueno, grazas. Unha persona, Que está en la ejecutiva, descansa, eh, pues bueno, ¿no? Bueno, sí, sí, eh, bueno, compostela, pero como diría, ¿no? Residente de Madrid. Y sí, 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 ahí no en no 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 un grupo de madrileños, ¿no? Entiendo. Perfecto, de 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 entra en porque es una persona de confianza de Pablo ¿no? Iglesias por los sanos que le va residiendo alguien aquí en la localidad. Y compañera de trabajo, si no tengo malentendido, ¿no? Bueno, pues está de todas formas viendo por Galicia bastante Carolina, descansa y también agardamos también poder traer aquí a Correo Televisión. Bueno, gracias a ustedes, a María, a a Luis, un Hacer, tenemos por aquí. Eh, nada, vémonos eh, eh, a próxima. A vos seguramente a Xiña, Luis, eh, que tengo muchas ocupaciones, saber que cuando, cuando pillo, que anda con. Pois sempre con viaxes e conferencias e eh, que Veño se... sempre con moito gusto. Se, efectivamente. Bueno, outra cosa é cadar as axendas. <laughs> bueno, grazas aos tres, grazas a todos por seguirnos. Mañá non temos tertulia, temos eh, entrevista, estará con nosco eh, Xerardo Estevez, arquitecto exalcalde de Santiago, con el falaremos eh, do seu, da paisaxe, da, da arquitectura, do urbanismo e tamén de temas de, de actualidade. Será a partir das oito e media da tarde, no estelae, grazas pola súa compañía, sexen felices. Viacua, o coidado da auga. En Viacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis a nosa responsabilidade e coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Viacua innovamos cada día para darche o mellor servicio.